hai unha locura por ter fillos ao meu arredor, entón pois fixen varios xerseis de bebés. Gústame moito este patrón, está sen rematar, ten os fíos sueltos. Non o considero rematado 100% porque ainda está a medias, pero bueno. Fixen este, é o mesmo patrón e o mesmo hilado ca este. Están, eso, todos os fíos sueltos. É o Good Old Raglan, que é un patrón gratuito que está en Ravelry, non recordo ahora mesmo a diseñadora, pero bueno, vai de talla de 0,3 meses hasta 14 anos, unha cousa así. E o que usei aquí, por exemplo, foi Katia Sonajero, que é algodón e acrílico, e aquí usei Katia Sonajero e a gris é Missouri, que ten a mesma composición, é algodón e acrílico, simplemente que a Missouri son cores sólidas e as Sonajero son con pintitas. E eso, super fácil de facer, e quédame rematar cabos e lavar. E xa poderéis regalar cando sexa o momento.